Foi cando apareceu Thomas a toda máquina. Viña coa cara colorada, os eixes doridos. Estaba moi serio. Den, acompáñame á illa de Misty. Por favor, tes que amañar o vello Wheezy. Den estaba preocupado. Ten que acompañarme, Dart. Thomas soprou anoxado. Amañaste ben ti só. Quero que me acompañe, Dart. Pero Thomas non fixo caso ningún. Xa marchara fumegando todo contento. Na estación dos troncos, Thomas levou a Den onde o vello Wheezy. O vello Wheezy seguía sen menearse. O vello Wheezy seguía sen xirarse. Non había troncos polo aire. As troncomotoras seguían preocupadas. E Den tamén. Non o dou amañado eu só. Claro que dá, só. O condutor de Den fozou e trebellou. O vello Wheezy fungou. O vello Wheezy laiou. Houbo máis espirais de fume, máis ferramentas voando. Houbo ruídos extraños. E despois o vello Wheezy parou. Den non daba creto. Diésel diabólico. Eu marcho. Den marchou troupeleando como o vento. As troncomotoras cambalearon e Thomas dixo: Non vos preocupedes, vou intentar amañar eu o vello Wheezy. O condutor de Thomas fozou e fedellou. O vello Wheezy estaba peor ca antes. De súpeto estremeceuse e chimpou. Virou e abaneou. Saíron espirais de fume e anacos de metal e tarugos de madeira e gotas de gasóleo que o encheron todo. Iso non era o esperado. A bufé que non. As troncomotoras chiaron e renxeron. Non estaban nada contentas. E tampouco Thomas. Quería amañar o vello Wheezy por vós. Quería facervos felices. Quería axudarvos. Pero o único que fixen foi empeorar as cousas. Thomas fitou o vello Wheezy. O vello Wheezy seguía inmóvil e silandeiro. Quen me dera tela axuda de Percy. Daquela, Thomas fungou. Se eu quero que me axude Percy, é normal que Den queira que lle axude Dart. Dúas máquinas sempre poden máis ca unha. As troncomotoras non entendían nada. Que foi o que dixo? Sei no eu. Pero Thomas xa ía troupeleando de volta ao taller diésel. Velai ben. A locomotora mandona. Pero Thomas non era mandón. Estaba arrepentido. Den e Dart, perdoade que antes non vos fixera caso. Por favor, podedes vir comigo os dous á illa de Misty? Agora xa sei o que precisades para amañar o vello Wheezy. Den e Dart sorriron. Iremos. Ti primeiro, Den. E xuntos foron choqueleando cara á illa de Misty. As troncomotoras estaban co vello Wheezy. Estaban preocupadas. Tranquilas, Den e Dart, logo amañarán o vello Wheezy. Den e Dart achegáronse fungando. Os seus condutores fozaron e fedellaron. Puxaron e tiraron. As troncomotoras observaban expectantes. E logo cun griñido e un chío, un ruxido e un bramido, o vello Wheezy estaba amañado. Voaron os troncos, bateron e rebotaron, caeron e zarrapicaron. As troncomotoras estaban moi contentas. Unha trompada, unha morrada. É sempre unha risada. Thomas reloucaba. Estaba contento por ver contentos os seus amigos. Grazas, Den e Dart. Den e Dart botáronse a rir. É un prazer. O que quere dicir é que a nós sempre nos gusta axudar xuntos. E xuntos riron todos. Ata o vello Wheezy lanzou un tronco extra.